Imos saudar o xerente dunha gasolineira de C, unha gasolineira que permite a retirada de cartos en efectivo. É a primeira que fai isto na zona e posiblemente, probablemente, en toda Galicia. Julio López, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Julio López, xerente da gasolineira Mazarra, pode ser, non? Xa te teño perfectamente ubicado en C. Un que é de por aí pretiño coñece ben esa zona. Como funciona, cal é o funcionamento deste novo sistema para retirar diñeiro nunha gasolineira, Julio? Pois sencillísimo, o que fixemos foi contratar ca Xunta para intentar que este servicio se podera prestar nas gasolineras do rural. E aí vemos que é moi sencillo, ves unha tarxeta, se é unha cantidad pequena xa non tens nin que poñer un número secreto, se é unha cantidad máis grande tens que poñer un pequeno número secreto e inmediatamente che damos os cartos. Non ten máis problema, o mellor de todo é que actúas con persoas, co cual a xente maior que teña algún problema, pois podemos axudar, e tamén a cercanía, a comodidade e a seguridade, porque hai moitos caixeiros que de noite, cando vas ali a coller os cartos, é moi fácil que te vixilen. Unha gasolinera é máis difícil, porque podes vir aquí a haber comprado gasolina, non haber quitado cartos. Co cual, esa é unha ventaxa moi grande tamén. Claro, e ademais ás veces é difícil atopar un caixeiro. Estamos a ver nas imaxes que parece algo como moi fácil, pero por que decidistes acollervos a esta opción? Bueno, pois é unha cousa que falamos ca Xunta de Galicia fai xa 2 ou 3 anos e lles explicamos o problema que existía no rural galego, donde se estaban perdendo bancos, donde se estaban perdendo supermercados e donde se estaban perdendo gasolineras, porque habían cerrado xa 50. Sobre todo gasolineras tradicionais, todas atendidas, sempre atendidas por vendedores. E les trasladamos porque non intentábamos concentrar en ese rural esas tres cuestións, esas tres partes, e por a parte deles son unha aceptación terrible, nos axudaron co convenio con a banca, que creo que aí vamos a ver se o ampliamos, non, con outros bancos, pero ca banca estamos moi contentos porque é do que máis presencia ten no rural, e o que decidimos agora é trasladar este TPV inteligente a todas as gasolineras do rural. Contamos que 200 se incorporen rapidamente e vai a ser sencillo, vai haber personas aí para atender a esta xente, para axudarlles. Pareceme unha iniciativa moi boa, Julio, polo que estás dicindo, non? Por ese abandono, desgraciadamente, do rural. Cada vez hai menos sucursais, cada vez hai menos caixeiros, e aí estades vos para dar ese servizo. Hoxe foi o primeiro día, e como foi? Houve moita xente que se achegou aí ou ainda están descubrindo este novo servizo? Pois nada, enteráronse, ayer puxeron o seu aparato, ayer pola tarde, a última hora, e hoxe, pois, nós fomos falando con algún cliente, e anda, pois mira, coincide que iba a ir agora ao caixeiro, e xa quito aquí. E foi esa coincidencia, e eu, pois mira, me resulta moi cómodo, e xa, por un lado, botou combustible, pagou combustible, e por outro lado, pideu ese servicio a maiores, e dixo, pois mira, xa non vou ao caixeiro, xa teño todo feito cómodo, rápido e seguro, e moi satisfactoriamente. Creo que levamos unhas 15, 16 operacións. Tendría que velo porque agora fai un rato que non estou ali e vin aí outro señor que me fixo un saludo como dicindo moi interesante o servizo. Julio, e hai algún tope de cartos para retirar? Sí, a idea é que nós poñamos 100 euros, é dicir, que sean retiradas para o día a día, que é o que tamén normalmente decimos, non se deben quitar moitos cartos. Se tes ese servicio cercano e cómodo, non andes con moitos cartos, anda con menos cartos e que veñas a retiralo e que sean cantidades pequenas. É o que buscamos é dar un servizo dese día a día, desa cantidade económica día a día. Un servizo día a día, e nunca mellor dito, porque o horario teño entendido que é de 7 da mañá a 11 da noite, non? Pola noite non estades operativos, a gasolineira está pechada. Non sei se houve algunha anécdota que poidas comentarnos desta primeira xornada. Sí, primeiro matizar, calquer gasolineira que este aberta 24 horas que hai, podrás adherir a este servicio e tendrá as 24 horas. O que si se trata sempre é de que sean gasolineras atendidas e gasolineras tradicionales con xente, vale?
porque ao ser un TPV, o que se necesita é esa xente. Como anécdota, pois a anécdota de que veo un señor, que eso tenemos que avisalo tamén, co móvil, xa moi tecnológico, e non, ten que ser ca tarxeta física, o aparato funciona ca tarxeta física. É un detalle que debemos de contar, aí sí que tens que ver ca tarxeta, de principio non nos funcionou co móvil. Moi boa apreciación. Co que debedes de contar, pero tamén subsanar, porque hai que ir cos tempos, e cada vez se paga máis co móvil. Sí, pero é que non ten que subsanar é a banca. Nos encantados. Que non ten que subsanar sería en este caso a banca. Nos estaríamos encantados. Pero, bueno, sí, despois a anécdota de que houve unha persona, un compañero, unha persona que conozco, que vive xusto enfrente. E me dicía, carai, isto sí que é un servicio bobo, porque o caixeiro non me queda moi cerca. E xa, pues mira, xa vou a probalo para ver como é, porque, claro, vivo enfrente. Entón, claro, tamén hai esa situación de urbanas, que se vive xusto ao lado, pois xa tes aí ese servicio moi interesante. Despois veo outra persona que viña toda preocupada porque había chegado para comprar tabaco e a máquina de tabaco só funciona con efectivo. E dixo, anda, teño que volver, que me quede hoy, que estou sin carto. E non tes por qué. Xa os podes levar daqui, claro. Se tes claro. unha tarxeira de a banca, xa te os podo dar inmediatamente. E quedou todo contento, e xa anda, mira que suerte. Home, normal. Me forrei un viaxe. Pois moitas grazas por contárnolo, Julio López, e sobre todo parabéns por esta iniciativa, que, insisto, parécenos que é un servizo moi necesario, sobre todo no rural galego. Parabéns. Boa tarde. Gracias por facer seco. Ata logo. Bueno, pois está moi ben. Está moi ben, porque ademais, agora que se utiliza moito menos o efectivo, ás veces, como non o utilizamos moito, pois non levamos. Claro. E despois, cando queremos, non temos.